Ola, que tal, como están? Abrimos semana no Faladoiro co propósito, como sempre, de analizar a actualidade que deixa a xornada. Temas hainos e abondo. Falaremos, por suposto, da resaca que deixa a conferencia política do Partido Socialista. Volveu o PSOE, di Rubalcaba. España non necesita radicalismos, senón moderación, din dende o PP. Falaremos da situación do PSOE logo desa conferencia, dese Rubalcaba sae reforzado, como di, por exemplo, o secretario de Organización Óscar López, e falaremos das primarias que seguen sen ter data. Outro asunto do que se fala hoxe é do que está a pasar en Ague, co escano do deputado Fernández Calviño, que traballa xa como investigador en Dinamarca. Di Yolanda Díaz que non entende a polémica que se ten montada ao fío deste asunto e que non hai crise nin nada parecido dentro de Ague. Unhas declaracións hoxe moi comentadas que tamén queremos analizar aquí no Faladoiro, as que facía hoxe en Compostela o presidente de Telefónica, César Arierta, di que a crise rematou e que en España están entrando cartos porque a xente percibe que é un país de oportunidades. Veremos se concordan con el os nosos contertulios. E todo isto nunha xornada na que o Goberno galego concede a Medalla de Ouro de Galicia a título póstumo o histórico do socialismo Ceferino Díaz, o que tantas e tantas veces tivemos o prazer de escoitar nesta mesa. Connosco están hoxe no Faladoiro os xornalistas José Castro, que tal, Pepe? Benvido un día máis. Javier Carnota, hola Javier. Hola. Que tal? E o catedrático de Filosofía da Universidade de Santiago, Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Benvido tamén. Moi ben, gracias. Bueno, dicía eu que temos unha morea de temas e temos que empezar con outro en clave local, xa sabedes como é costume no Faladoiro. Hoxe quero preguntarvos pola decisión da Audiencia Provincial da Coruña de levantar as imputacións de 22 cargos de Adif que foran chamados a declarar polo xuiz Luís Aláez, que instrúe o caso do accidente de tren de Angrois. Nestes momentos permanece só como imputado o maquinista Francisco José Garzón. A decisión é firme e contra ela non caben recursos. Eu quero pedirvos pois unha valoración desa decisión da Audiencia da Coruña. Por exemplo, a ti, Javier, que che parece? Sorprende, non? Bueno, sorprender quizá non, porque digamos que foron avisando, non? De que había unha deriva que parece que torcía as decisións judiciais hacia este tipo de resolucións. Pero, bueno, a mí o que me preocupa de todo isto é que hai dúas vertientes, dous camiños polos que hai que levar isto. Un é a investigación judicial, que pode ter un responsable, que pode ter, ao mellor, por determinadas circunstancias, vai non saber a pouco se queda só no maquinista, está claro, pero, bueno, en isto hai unhas seguridades jurídicas que hai que manter para todo o mundo, e ao mellor estamos ante unha situación en que realmente non se pode producir ou poder levar máis adiante as investigacións, ainda que eu creo que debería poder reclamarse, ainda que foran en instancias fora do país, unha investigación un poquinho máis clara ou incluso unha investigación, unha recomendación judicial posterior á sentencia que falara da investigación sobre os sistemas de seguridade, por exemplo. E despois eu creo que a devaluación da situación política en España, en Galicia, está a provocar unha circunstancia ou afecta dun xeito especial neste caso, é dicir, a falta de credibilidade política fai que non se teña en conta, incluso nin pola cidadanía, a importancia que podría ter unha boa investigación, unha boa comisión de investigación parlamentaria, tanto en Madrid como en Galicia, e tampouco se vai dar demasiada credibilidade, nin vai ter demasiado peso, nin incidencia na opinión pública o que se estea a estudar nesta comisión que creo que hai a nivel das Cortes Xerais, non? Importante en todo isto, sempre digo ao final, porque creo que é moi importante, non esquecerse das vítimas, facer solución e atención aos cidadáns afectados, que é importantísimo. É dicir, aparte de todo isto, que nunca se nos esqueza que é conveniente, sobre todo, que esa dilixencia a hora de facer este tipo de atencións e que non haxa quen teña incluso que pasar algunha penalidade superior xa da perda de algún familiar por falta de indemnizacións, por falta de atención ou por falta de recursos para a atención médica, non? Bueno, neste último que apunta Javier, supoño que Marcelino e Pepe os dous de acordo, non sei se no resto tamén. A ver, Marcelino. Sí, eu desde logo comparto a súa valoración, simplemente engadiría un argumento que eu lín hai bastantes anos nun libro dun filósofo alemán que logo se residiu nos Estados Unidos hasta a súa morte a finales dos anos 80 e no ano 1979 publicou un libro titulado O principio de responsabilidade ética para unha sociedade tecnolóxica. E o tema central do libro era justamente a dificultad de establecer imputacións tanto desde o punto de vista judicial como desde o punto de vista moral
nos procesos tecnolóxicos complexos, nos que interveñen pois, desde o nivel político, os técnicos correspondentes do proceso, as persoas ou operarios que realizan a acción. El poñía o exemplo dunha contaminación por mor dunha industria. Contamínase un río, quen é o responsable? Bueno, este desgraciado accidente do tren realmente coincide con esta reflexión que facía Hans Jonas, e a min pareceme que é moi delicado saber realmente si se imputa ao técnico, si se imputa ao político que decide o trazado ou as medidas de seguridade, si é o maquinista o único responsable porque ele era o operario que manipulaba esta máquina, etc. Eu sería incapaz de establecelo e respeto moito a decisión que neste caso toma o plano da xustiza, porque supoño que terán máis elementos para valorar en principio. Visto desde fora, hombre, a persona máis directamente vinculada co accidente pois é o que manipula o operario, o maquinista neste caso. Xa ir a outros niveles, pois non sei, facer unha valoración sen datos é complicado. É moi complicado. E Pepe, como non cree nas comisións de investigación parlamentarias, me dirá que por aí non, mellor pola vía judicial, non? Non sei. A investigación dos técnicos. Os técnicos sí que deben chegar ata o final, non? En este sentido, comparto o que acaba de decir Marcelino, de que en primeira instancia parece que o responsable é un maquinista, pero o que hai que investigar, o que teñen que decir os técnicos, é se o maquinista cometeu ese erro, ese tremendo erro, por falta de medidas de seguridade na vía. Entón, eu penso que a responsabilidade tampouco está nos mandos intermedios. Os mandos intermedios dunha empresa actúan sempre de acordo co que lle di o mando superior. E aí sí que, postos a investigar, habrá que chegar ata o final, que, en definitiva, creo que este é o espírito da sentenza ou do ditamen da Audiencia Provincial. Alguna cousa máis? Senón, absolutamente de acordo, decir, que eso, decir, a mí tampouco me satisfaría, ou eu non quedaría satisfeito con que un redactor duns planos en un determinado momento, baixo unhas indicacións ou unhas directrices técnico-políticas superiores, pois acabaran no cárcere. A mí non creo que nin a mí, nin ao familiar, nin a ninguén deixe eso satisfeito. Bueno, pois estaremos moi pendentes desa instrucción e desa investigación xudicial. Imos falar xa do tema do día, a conferencia política do Partido Socialista. Di Besteiro, o líder do PSDG, do socialismo galego, que este encontro marca un antes e un despois no partido. Eu non sei se estades de acordo ou non. Que valoración facedes? Sae o partido máis unido do que entrou? Sae Rubalcaba reforzado, como apunta a xente pois un pouco da dirección do partido? A ver, Marcelino, a túa análise. Bueno, eu debo decir que tiña unha gran expectativa desta conferencia política do Partido Socialista Obreiro Español porque o país o necesita. O país necesita que o principal partido da oposición poida estar nunha situación de ser alternativa ao goberno. Así funciona a democracia. E tiña a expectativa basada fundamentalmente en que analizarían os erros cometidos que levou a cidadanía a situarlos na oposición e, por certo, cun resultado electoral nefasto para o partido, e logo de analizar os erros intentarían ver que novas políticas hai que implementar, hai que levar adiante nun novo tempo político, porque eu creo que non hai que esquecer que é moi distinto gobernar nestos momentos, despois de ter a experiencia dunha crisis económica moi severa, que antes. Antes permitíase pois certas licencias, certas políticas, determinadas actuacións que agora non se poden facer, non as vai poder facer nin o Partido Socialista nin ningún partido que realmente non queira levar o país á bancarrota. Por eso, a min, así de entrada, unha primeira valoración, decepcionoume profundamente, primeiro, porque non houbo ese análisis crítico e sosegado despois de xa meses que teñen transcorrido sobre a derrota electoral, e segundo, non vexo políticas imaginativas decididas para volver a presentarse diante da cidadanía como unha alternativa creíble, porque o que escoitamos para mí foi nefasto, teño que decirlo así. Son políticas irrealizables, de máis gasto. Xa non quero falar de que aínda non teñen un novo líder, e iso nun partido pois tamén é unha eiva, non? Pero nin novo líder, temos máis Rubalcaba e temos máis vella política de máis gasto nunha situación en que xa non se pode gobernar así. Bueno, pois non está mal para empezar. Ti tamén decepcionado, Pepe, a ver, que eu en parte coincido co profesor Marcelino Agís. Creo que
despois desta conferencia hai 3 triunfadores. O primeiro é Rubalcaba. El dixo, vuelve el PSOE, compañeros. Quen volveu foi el, non? E volveu reforzado porque todo o mundo esperaba, bueno, que salira convulsionado deste envite das primarias. Un segundo vencedora en este caso é Susana Díaz. Susana Díaz que apareceu por ali moi protagonista, sin moi protagonista. romperse nin mancharse, falando ademais dos erros cometidos, pero dentro dos erros cometidos non citou os erros que hai na súa propia comunidade, que son os seres famosos, que é o maior escándalo de corrupción desde o punto de vista do montante económico que hai en este país, non? E o terceiro vencedor foi Rajoy. Rajoy é o Partido Popular. Porque, digamos, co fortalecemento de Rubalcaba e ca deriva do Partido Socialista o radicalismo a máis izquierda, un radicalismo de maior esquerda, de maior tendencia, deriva hacia a esquerda, digamos que deixa o oco de centro todo o Partido Popular. Por lo demais, eu creo que a conferencia esta non sirveu para despexar, digamos, os grandes problemas que preocupaban e que a poboación, a sociedade, e que a sociedade esperaba unha resposta por parte do Partido Socialista. Por exemplo, o modelo territorial do PSOE e a defensa da identidade do país. Eu creo que están nunha ambigüedade moi peligrosa para eles. É curioso que o sábado aplaudiron fervorosamente a Susana Díaz cando falou da unidade de España e o domingo aplaudiron fervorosamente a Pere Navarro cando Rubalcaba falaba de que vamos a arreglar el problema de Cataluña, pero mantendo os principios que mantén o Partido Socialista Catalán, non? Que de feito tamén se ve reforzado, non? O PSC, tamén se non? ve reforzado. Entonces, bueno, eu creo que foi un fiasco que non vai a servir para relanzar o Partido Socialista desde o meu punto de vista. A ver, Javier, ti tamén decepcionado ou No, porque quizá tiña unhas expectativas moi altas, non? Menos altas, non? Moitísimo menos digo altas, eles, claro. Mas esperábame o que era, decir, eu creo que esta conferencia política nace nun primeiro momento como unha conferencia con marcado carácter de consumo interno, que dentro de eso sí que ten o seu valor, porque tratábase de que se falara dentro da casa o que todo o mundo estaba falando máis cara fora que cara adentro, e eso pode facer reconducir un pouquiño o discurso do Partido Socialista. Sin embargo, creo que hai algunhas cousas que son inevitablemente contradictorias, é dicir, eu, por exemplo, creo que o tema das primarias abertas é un gran logro, é algo co que estamos de acordo, é unha cuestión que ademais pon na vanguarda ao Partido Socialista e favorecerá o nacemento de novos liderazgos, algo que ademais se puso tamén en riba da mesa por parte dos antigos líderes dentro da conferencia política, non, de que había unha crise de liderazgos. Ben, dito todo isto, o que parece que ninguén se atreve a decir en público é que impoñer este tipo de primarias abertas vai facer falta para impoñelo un novo modelo de partido. É dicir, está claro que co vello partido non se pode chegar a primarias abertas. E eso, aunque parece que é algo que todos sabemos, ¿no? Todos vamos, o teño dito moitas veces, todos vamos no barco remando, pero pasa como a nos trirremes romanos, é dicir, a tripulación e o timonel non son da mesma pelaxe que os que reman. Entonces, claro, non avisan, aínda que o que rema conoza o terreno, non avisa de que vai cara aos arrecifes. E ao mellor o de arriba está convencido de que non vai cara aos arrecifes porque os de baixo non avisan. Entonces, estamos nunha situación en que todos aí coñecemos cal é o obxectivo, que os obxectivos nos gustan, pero o camiño cara ali, eu creo que ninguén está avisando de que realmente vai ser necesario un momento de catarse de verdad do Partido Socialista para poner en marcha unhas primarias abertas. E que estamos falando de que participe dentro da elección do partido que agora se facía dun xeito absolutamente interno,
que participe a poboación en xeral, non? É dicir, e iso dalle unha apertura, pero eu creo que vai obrigar un pouco ao cambio do modelo. Eso é o principal. Despois, na parte de radicalidade, home, eu creo que en toda a conferencia, en todo acto que supón un poñerse nos medios de cara á poboación, pois efectivamente hai que dar tamén un pouco aqueles temas que a sociedade demanda. En este momento, pois debeuse entender que existía unha demanda de impoñer un pouquiño máis, de poñer un pouquiño máis de pementa á criticada acción de oposición que facía Rubalcaba. Pero non creo que en este momento, pero que eu non creo que no fondo haxa un escoramento á esquerda tan radical como quere facer ver o Partido Popular o día seguinte ca súa lectura da conferencia. Non dixeron eles, Bueno, pero xa che digo, creo que é unha maneira de sazonar das propias filas socialistas, probablemente sea a sal e a pimenta que lle fai falta, non? Cando se xuntan uns cuantos socialistas, pois teñen que falar do republicanismo, da laicidade, da igualdade e dos impostos aos ricos, que son os 4 teimas ou as 5 teimas. Pero despois a Igrexa. Despois temos que gobernar, Indudablemente estes non son os temas que preocupan. Despois temos que gobernar e algún alcalde lle dirá que no seu pueblo pois hai que levar a santa. É que, claro, moitos, un alcalde ou moitos. Sempre habrá esas contradicións, pero eu quería engadir que con respecto ao que ti falabas das primarias, que quedou, bueno, fixeron ou intentaron facer un traxe e, sin embargo, o que lles falta é un moneco para vestilo despois, non? Claro. Falta o líder, falta, digamos, a persoa que vai a levar adiante esas ideas que supuestamente sacaron onte, non? En este sentido, quería engadir, e remato, para que entre o Marcelino, que os teóricos aspirantes a suceder a Rubalcaba e liderar o PSOE, como son Paje, o alcalde de Toledo, Madina, Chacón e Pachi López, quedaron todos laminados completamente. É dicir, ningún levantou a voz para decir nada dentro da conferencia. Eu creo que un aspirante, alguén que teña madeira de líder, tiña que decir algo aí nesa conferencia. Eu, desde logo, valorei moitísimo, decía antes Pepe Castro, a intervención de Susana Díaz, porque Susana, a presidenta da Comunidade Autónoma Andaluza, falou dos erros cometidos. Pero logo falou con certa ambigüedade dos erros cometidos. E eu creo que era positivo e necesario, camiño de facer unha política distinta. Pero logo se aplaudiu moitísimo a figura de José Luis Rodríguez Zapatero. E José Luis Rodríguez Zapatero tivo dúas legislaturas moi distintas. Unha primeira legislatura na que gobernou con un país, digamos que gobernou en abundancia, non? Pero xa tivo que afrontar na súa segunda legislatura unha forma de goberno distinta, que era a de gobernar na crise. E eu creo que, digamos, o erro cometido, por lo menos desde o punto de vista da política, de José Luis Rodríguez Zapatero, foi non decatarse de que nunha crisis e da profundidade que se estaba vendo xa daquela, que tería España, non se podía seguir gobernando igual. Funciona cando o país está ben, cando ten superávit nas contas públicas, e vai cara ao caos, cara ao desastre, cando o país realmente non ten recursos, ten que pagar débeda, etc. Bueno, eu distinguiría estas dúas cousas, porque me dá a impresión de que Susana Díaz falou fundamentalmente dos erros en Andalucía, sin citalos, pois o mellor dos seres, etc., etc. Creo que deberían falar de como se gobernan nun novo tempo, nun tempo como este, que é un tempo de crisis, e cando eles volvan ao goberno, ao poder, ao Partido Socialista, eu creo que o discurso desta conferencia política non lle servirá, non servirá a aumentar o gasto público en políticas necesarias, como son as políticas sociais, pero que non se podrán seguir mantendo coa universalidade que tiñan antes, non? É dicir que hai determinadas cousas que van cambiar. Bueno, a ver, contradiccións que ve Marcelino, e moitas. Discrepo porque Marcelino está me levando casi ao monte, é dicir, se me avisas de que vamos a reducir a universalidade en algunhas cousas, non se neres en min ese pánico, que me obligas a ir a Toribio a buscar unha escopeta. Entonces, no, vamos a intentar, eu creo que
o discurso para explicar un pouco como funciona tamén, eu creo que como funciona un pouco tamén estas conferencias, non? O discurso de Susana Díaz vai máis adiante tamén, porque ela estaba sometida a outra elección dentro do seu propio partido dentro dos días en Andalucía, non? É dicir, un refrendo, ela necesita tamén un refrendo maior e tiña un congreso andaluz por diante, non? É dicir, eso fai tamén que teña o discurso máis aberto, que ela teña que ser máis exagerada, sabía tamén que se lle escoitaban os seus propios militantes en Andalucía, ademais de que o peso do socialismo andaluz dentro do conxunto do socialismo en España é moi elevado e ela tiña que reivindicar tamén ese peso dentro do conxunto do Estado que se estaba tamén difuminando un pouco. Despois, ningún dos líderes sae nunha conferencia como esta, pois eu poño o exemplo en Galicia. En Galicia, Pachi Vázquez lanza as primarias, pero despois produce un impasse, un tempo, un bran longo, donde, eso sí, Xosé Ramón Gómez Besteiro dá o paso, pero incluso todos en algún momento chegamos a decir ou a pensar que se adiantara demasiado porque despois aquelo se dilataba. Se dilataba moitísimo, era unha travesía moi longa onde os demais competidores posibles non se estaban a queimar e el xa tiña que estar pois dando explicacións e polo tanto non era o momento non logo. era o momento, co cal eu creo que todo o reforzamento do que se fala a propia dirección de que saiu Rubalcaba vai en detrimento de que saian precisamente novos líderes, non? Todo dilatarse das primarias, non? Unha vez anunciadas, generadas as expectativas na xente, pois eu creo que tamén vai en detrimento da propia renovación do partido, non? Despois, só unha pincelada sobre Zapatero, porque evidentemente, decir, os cidadáns creo que se castigaron suficientemente a Zapatero pola súa xestión nos últimos anos, pero eu creo que ao final, e por iso se aplaude na conferencia política a Zapatero, é porque se se fai un análise global de todos os seus anos hai uns avances en liberdades e en políticas sociais que son os que probablemente serán a súa pequena reseña nas enciclopedias e nos libros de historia. A ver, rapidamente todos. O PSOE vai a tardar moito tempo en recompoñerse despois da etapa de Zapatero no poder, Eu creo que onte foron unha especie de xogos florais. Acabamos de falar de Zapatero, de Susana Díaz e de Rubalcaba. Hai outro personaxe que estuvo ali que foi a xogar o seu papel, a vender o seu libro, que é o expresidente González. Falar da globalización por enriba do ben e do mal, non? Susana Díaz tamén xogou o seu papel, porque ti apuntas agora, Javier, que tiña en Andalucía as súas huestes ali esperando para estos días, bueno, tomar algún tipo de determinación, non sei o que, se teñen algún congreso ou algunha Eu creo cosa. que teñen un congreso... Bueno, ela estaba xogando o seu papel, estuvo agazapada hasta reafirmarse en Andalucía para o día de mañán, se lle interesa, si procede, xogar un papel a nivel nacional, como sería a quinta aspirante, que probablemente sería a número 1, porque retiraríanse, se non todos, por lo menos gran parte dos outros, non? E Zapatero tamén foi a xogar o seu papel ali, foi a decir, a falar das súas políticas de igualdade e a reivindicar a súa xestión ao frente do goberno. E, por suposto, Rubalcaba foi a laminar a todos aqueles que lle podían facer sombra, non? Entón, unha especie de xogos florais onde todo estaba máis ou menos medido, controlado, cos tempos para cada un, para que todo salira como saleu. E cumpriuse o guión, non? Desde o meu punto de vista, preestablecido. A ver, Marcelino, algunha cousa que queden 20 segundos? Non, moi breve. Eu non falaba concretamente da valoración que me merece a min como político Zapatero, senón das políticas que se poden aplicar nunha época de abundancia e nunha época de crisis. E, obviamente, esa reflexión creo que non se fixo. Hai que decir que foi unha conferencia de un fin de semana, pero levábase moito tempo preparando e o documento previo pois, é un documento voluminoso de varios centos de páxinas. En cambio, eu creo que as resolucións ou, digamos, as conclusións desa conferencia foi unha fuxida cara adiante descoñecendo cal é o tempo no que o futuro goberno socialista que queira gobernar España terá para levar adiante medidas e os recursos que terá, e os recursos, porque gobernar despois da crisis vai ser completamente distinto o que nos coñecemos hasta o momento. 20 segundos, bueno, adiante, Pepe. Calquer medida que queira implantar calquer goberno
ten que ser factible, e factible presupuestariamente. É dicir, se ti repartes 100 ou 50 aos máis desfavorecidos, isto que decían de pagar a luz, a agua, a xente que me parece moi ben, realmente unha sociedade como a nosa debía facelo. Pero esos recursos que leva, que se detraen para este beneficio social, hai que sacalos do outro lado. Efectivamente. Para que sea realmente creíble a medida. Ten que ser factible presupuestariamente e sostible no tempo. Porque senón estamos dando paus de cego e tirando do presupuesto do Estado e aumentando a débeda pública. De todas formas, non renuncio á universalidade da sanidade pública, á universalidade da educación pública, e non renuncio a evitar no máis posible a expansión da pobreza. É dicir, loitar contra eso. Creo que eso ningún partido. Pero Javier, e eso é o fundamental que se di. Esos recursos teñen que salir do outro lado. E ninguén falou no PSOE onte, nin no PP, tanto un como os outros, da adelgazar a administración. Por exemplo, o ministro Ver, o outro día, retirou as axudas de Erasmus, ou quixo retiralas a un grupo de rapaces que están estudiando no estranxeiro. Bueno, pois ese mesmo día enterámonos, costaba 20 millóns a medida, que foi o que lle aportou Montoro despois para que retomara o asunto. Ese mesmo día, un periódico publicaba que os asesores ministeriales costaron 28 millóns o ano pasado, hasta xuño deste ano. Entón, de que estamos falando? Oiga, en vez de recortar ustedes por aquí a educación, recorten na administración, que é onde hai que recortar. Eu isto nin o oigo ao PSOE nin ao PP. Bueno, é a gran reforma pendente, non? Bueno, imos facer unha pequena pausa para a publicidade e a volta máis cuestións que hoxe son noticia e que queremos comentar cos nosos convidados de hoxe no Faladoiro.